salud de Festa en Festa para toda Galicia. Hoxe vai correr o viño aquí. Mi madriña! Vai haber ríos de viño por aí. Pois ahora mismo nos vamos todos para adentro, que inauguramos la Festa do Viño. A Festa do Viño naceu, e aquí temos a Manolo, o alcalde que estaba cando empezou a Festa do Viño a celebrarse, naceu para vender o viño de barro, para buscar a maneira de darlle proxección e darlle visibilidade. Ese papel sigue o tendo, de facer que se visibilicen, que se promocionen os viños de barro, pero ten outro papel moi importante, que é o da actividade social, o de relacionarnos, o de vernos, o de encontrarnos cos amigos, cos familiares e de xuntarnos a tomar unhas copas de viño como acostumbramos a facer de maneira social. Este ano, ademais, temos unha novedade. Temos máis espacio do que disfrutar, que era algo que debíamos a este entorno do Pazo tan fermoso, que debíamos ampliar ese espacio tan fermoso que temos aí e que seguramente moita xente ides a descubrir e ides a disfrutar del durante esta festa. Entón, había aquí un veciño que xa se ten destacado moito por a súa capacidade de dinamizar, de crear cousas, de inventar e de participar de todo aquilo que é diversión e de animación social, que, encerrado no seu ático, pois decidiu que había que facer algo, non? E aquilo que fixo foi moi grande, para a xente que vive aí no seu entorno, na Rúa das Baladas, como para toda a xente que o seguiu a través das redes sociales e que serviu todo iso que el facía para pasar uns momentos un pouco máis distendidos, entretidos e olvidarles dese encerramento que había que padecer naquele momento. Tuvémolo claro. Quen vai ser o pregoeiro do ano 2020? Johnny Wimil, que podía selo pola súa faceta social en calquera momento, pero bueno, naquele momento, Johnny Wimil. Falei con el, se vas ter que dar o pregón. Éramos uns ilusos. Todos pensamos, o importante hoxe é escoitalo a él, porque significa que escoitalo a él quere decir que estamos na normalidade. Aí Festa do Viño, Cona! Éncheseme o peito de orgullo e satisfacción poder dicir isto, pero tamén se me encollen a garganta, a gorxa, pola responsabilidade que teño ahora mismo ao dicir estas palabras. Un dos primeiros recordos que teño relacionados co viño era o típico que está sentado na mesa da cociña e dixe teu pai, Johnny, vai á bodeja. Ala, vou á bodeja coa xerra do viño. E ese recordo, nunha vendima con meu irmão, eu non levantaba máis de 6-7 anos, metidos nun bocoi, imaginados a miña altura, así, chegábame as uvas tintas hasta a barriga plana que tiña entón. Bebín viño en Burdeos, catei viños en toda Italia, probei o viño quente en Alemania, o viño verde en Portugal. Bebemos con alegría en Grecia, na casa dunha muller do Carballiño. Paseamos polos grandes viñedos de California na nosa gran viaxe a Estados Unidos. E con todo isto non recordo ningún momento triste onde estivera presente o viño. E eu traio unha borracheira de viño que auga non bebo, mira, mira Maruxiña, mira, mira como veño. Para que yo dis, deítate a dormir que non se entere, joder, non yo dijas a Maruxa que ver borracho, que ao día siguiente vai te joder. Non yo dijas. Viva Barro! Viva! Viva o viño! Viva! Viva a Festa do Viño de Barro! Viva!
Benvidos amigos, un día máis por fin podemos disfrutar das festas outra vez en Galicia. Estamos na festa do viño de barro, que acabamos de asistir ahora a inauguración, unha cousa de locos. Agora mesmo está abarrotada aquí a festa e vamos a disfrutar un pouquiño dela e vamos a ver que tal está ese viño tan bo que din eles que é boísimo. Pois vamos a comprobar que seguro que vai ser magnífico. Así que vamos a falar aí un ratiño con eles a ver que nos conta cal é o secreto da festa do viño de barro. Bueno, pois estamos aquí con o excelentísimo alcalde José Manuel. Que tal? Como por fin de volta á festa do viño, tanto tempo esperando, non? Pois mira, é unha gran satisfacción atoparte aquí rodeado de tanta xente e de que a xente poida disfrutar realmente da vida social e dun evento como a festa do viño, non? Moito tempo esperando, porque a pandemia e todo... Mira, había moita gana, Moita gana. Ti pensa que, dicho no hai antes, cando presentei ao pregoeiro, non sei, en pleno confinamento, eu propuxen a Johnny ser o pregoeiro da festa do 2020, pensando que en xuño 2020 xa teríamos a festa normal. Pasaron 2 anos. Entón, eu creo que as ansias que hai de festa, de pasalo ben, de relacionarse, son moitas. Entón, bueno, que nos acompañe un pouco o tempo e que a xente disfrute todo o máximo posible. Este viño, o viño de barro que temos aquí ahora mesmo, algunhas botellas e tal, isto todo faise aquí en barro? Sí, a ver, hoxe aquí hai, ademais das bodegas de barro, hai outras 12 bodegas da denominación de origen Rías Baixas. Pero onte, por exemplo, que era xoves, estuveron só as 4 bodegas de barro. E é un concello donde o produto agrícola por excelencia, o produto da terra que realmente a xente traballa, é o viño. Eu creo que aquí se están facendo viños de moita calidade e que, bueno, gustan moito por aí adiante. E con moito cariño, porque depois de 2 anos ten que estar boísimo, quero dicir, tanta preparación. Así é. Aquí eu creo que a xente que fai o viño foi aprendendo dos seus pais, dos seus avós, e entón esa maneira de tratar o viño con moito cariño, esa uva, sacarlle todo o proveito posible, fai que os viños de barro sempre foran moi demandados. Vamos a ir descubrindo a festa, é bueno probar tamén. Vou probar, vaime poñer un viño especial o alcalde, un tinto, cara. Mira, isto é para ver que aquí hai tan bons tintos como blancos. Entón é unha maneira de promocionar os dous. Para que vexades como se mezcla todo, mira, blanco e roxo. E non hai problema para a festa. Vamos a brindar pola festa do viño de barro. Pola festa do viño. Como somos uns gándules, vamos de parranda de sábado a lunes. Falando co alcalde e hai que saber tamén canto valen as cousas, porque, a ver, é barato todo ou non sabemos. Vamos a preguntarlle aquí como é o teu nome. María Jesús. Eu quería saber, por exemplo, eu veño aquí agora, non a festa de viño, e quero probar o viño. Como hai que facer? O viño vai por botella, ten distintos prezos, hai nos blancos e tintos e distintas castes. Hai un letreiro ali onde pon todas as bodegas que viñeron e o prezo de cada bodega. Nos lle vendemos un ticket e unhas copas. As copas se devolvo cartos cando nos devolva a copa e co ticket vai a barra e na barra pide o viño que ele quere dese prezo. As bodegas deciden poñerlle un prezo e se lle pon ese prezo e... Ese vaso que eu paga ahora? Doblou, non pasa nada. É normal, irán caendo máis, porque se non devolven o vaso, que pasa? Pois non reciben os cartos. E que tal a festa ahora por fin despois de 2 anos? Moi ben. Había moitos voluntarios á espera xa, non? Voluntarios para vir á festa? Moitos. Moi ben, a ver se botamos un baile despois. Amigos de Festa en Festa, estamos aquí co gran grupo Son das Tabernas. Son das Tabernas, este é un grupo que a mí gustame moito, porque a mí gustan as tabernas.
Entón, hai polleches eso por aí, non? Sí, claro. Pode sonar como as tabernas ou ser das tabernas. Utilizamos aí a doble Pero sodes medio modernos xa, O da batería, cuidado, Home, é un cacharro que a verdad que o batería chegou un momento que nos dixo si teño que montar a batería en todas as fechas ou aumentamos caché ou paramos de tocar. Hai que comprar unha furgoneta. Claro. Había un problema aí, non? Entonces empezou a traer o cacharriño este, bueno, deixamos 7 anos por aí levaremos tocando. Estamos nese camiño intermedio entre charanga e orquesta, pero justanos porque mantemos o tradicional. É bo jefe. Sí, a verdad que para iso dá justo. Con el tratos claros, comunícase ben, dá justo estar con el. Hai bo ambiente, Sí. Bueno, despois escoitámonos un pouco máis, que agora fixeron un parón e por eso escollimos. Moi ben. Ou non vades tocar máis? Sí, despois tocamos máis. Deixo de tomar o viño logo. Veña. Estamos aquí co excelentísimo, este non é excelentísimo, é o Pregoeiro. Por fin, despois iba a vir no 2020, pero retrasouse e chegou no 22. Johnny Brenes, que tal? Johnny Brenes, me cajo en diolo. Pois sí, no 2020 retrasouse, tarde mal e arrasto, pero chegamos a tempo, a verdad que sí. Sí. Ao final trouxanche porque non sei se é, porque eres un músico tamén, pero ter máis cousas, porque ti aparte de músico, taberneiro. Porque gustoume, falei antes co teu compañeiro, eso dos músicos de taberna. Unha selección taberneiros. Eu son maestro de escuela. A miña profesión é maestro. Aparte son músico, cantante e un multiuso social. E sei que fixeche moito ruido durante a pandemia. Sí, durante a pandemia, pois aí como vivía solo daquela, me aburría, pois saquei música ao balcón. Para mí os veciños, ao final, foi unha comunidade gigantesca de xente. Eso é maravilloso, porque ao final eso alégrate un pouco neses momentos nos que estábamos aí todos un pouco... Dime que alegrei a xente, pero sobre todo alegreime a mí mismo, porque o vivir solo, para mí era unha locura estar todo o día sin falar con ninguén. E por eso, por esa alegría que direches á xente, igual foi por eso que te introduxeron, O 99% de ser pregoeiro hoxe foi por esa faceta, seguro que sí. Había moito fan, Teño moitos amigos e moitos... Estou metidos en moitos colectivos sociales, como che dixen, entonces veñen moitos grupos diferentes. Encantoume o discurso porque foi un pregón aparte, moitas cousas aprendín, A ver, eu quería facer un pregón, non un pregón a usanza, unha cousa que se amena, cortiña, resumir a miña vida en eso, en 10 minutos. E que tal o viño aquí en Barro, por certo? Ben, temos 4 bodegas impresionantes. Gustache máis o blanco ou o tinto? Eu son de blanco. É posible que este chea a copa. Mi alcalde botou un tinto sin querer. É un caíño, pero o caíño tamén é moi bo, Tamén é bo, tamén é bo. Máis para acá que xa te vou poñer a cantar, carai. Vamos a brindar pola festa do viño, vale? Con Johnny Brenes, un fenómeno, as cousas como son, así que vamos a brindar. Pois, saudiña, pola festa do viño. Estamos aquí en De Festa en Festa, ahora xa estamos na verbena. Estamos aquí ca Orquesta Marbella que está a punto de empezar. Estamos aquí en Barro, na Festa do Viño, estamos a puntiño, faltanos 4 minutos, de acordo? Xa vedes que está... Moitísimas ganas, non? Vamos, claro, home, estábamos esperando como auga de maio. Pero bueno, xa ves, a festa a tope, a xente con moitas ganas de festa. Estamos aquí con Marta, que é nativa de aquí, no, leva pouco vivindo. Pouco tempo. Despois de tanto confinamiento había ganas de festa, non? Esta xente que está aquí non quere salir. Non sei por que non queren falar, van de machitos. Porque son moi tímidos. E van de machitos depois aquí bailando. Sí, oíste, os homens son moi somer fora. Depois faiche facer tonterías. Mira, pois xa que non queren, eu vou bailar con esta muller un ratiño e seguimos aquí de festa, na festa do viño. Cuatro brazos y un café, apenas al desfile, caminar de recorrer, y ya todo tu mano en mi mano,
parecía a mí que había moita marcha aquí. Estamos pasándola delicioso. ¿Vivides aquí? Venimos de turismo, donde unos amigos que nos invitaron, que son de acá de Barro, y estamos pasándola espectacular. Nos traéis la sabrosura de Colombia ahora para la fiesta. Nos gusta mucho esta música, la bailamos en Colombia. ¿Gusta vos o viño? ¡Delicioso! El albariño es espectacular. Y el pulpo, espectacular. Estamos felices acá. ¡Que vivan las fiestas, ¿verdad? ¡Que vivan, que vivan! Condenas un fugitivo en la prueba de vida, no tengamos nuestros pecados, como son ladrones, un secreto bien guardado. Todo tiempo yo quería besarte para amarte, ¿Qué tal la festa do viño por fin, non? Moi ben, moi ben. Xa tardaba? Xa tardaba, sí. 2 anos esperando. Carallo. A festa espectacular. Espectacular. Hai bastantes aí rapaces para bailar, pero... Hai un pouco de todo, un pouco de todo. O importante é pasarlo ben. Estamos aquí con Rocío, que é unha experta en festas. Botaba las de menos, non? Sí, moito, moito. 2 anos esperando. Estaban me dicindo por aquí que tiña que falar contigo, sí. Hai que disfrutar da verbena un pouco, que por de 2 anos e pico. Pero que eres representante de algo ou así, porque os amigos todos dixeron, hai que falar con ela. No, son fan nada máis, seguidora de orquestas, verdadera. Sabes que pasa? Hai moito machito, non? Que bailan aquí diante da cámara, pero cando lle poño un micro non falan. Bueno, eso nada, no se En puede. cambio vos, as mulleres de aquí, botades pa diante. Home, claro, temos que botar pa diante, sempre. E seguimos ca festa. Aquí a festa. Sí, collemos unha casa rural, estamos aquí todos 10 personas. Festa, moita gana de festa xa, non? A verdad que sí. Temos aquí unha amiga de Pontevedra que ven aquí a festa. Gusta chuviño? Home, claro. Que non, é a festa. 2 anos parada. Home, claro. Nada, que hoxe pasemos un día bailando aquí en bar. Yo vivo a mi hora tomando vino en la madrugada. Si vos preferís salir a dar de shopping, para que te quedaras conmigo para siempre. No hagas con cariño para verte donde tus palabras. Temos aquí unha muller de Cundis e todo, viñeron aquí á festa hoxe. Sí, a pasalo ben. Moita gana, de festa. Moita, moita. 2 anos. Despois de 2 anos. Levas 2 anos dicindo yo ao marido, vamos a bailar. Gusta chuviño aquí de bar? No, bebo, no bebo. Pero a festa sí. A festa sí. Cuánto daño me ha hecho, todos mis sueños quebró. Cuánto daño me ha hecho. Bueno, amigos, estamos aquí na festa do viño en Barro, maravillosa, grandes orquestas, están os satélites, Marbella, disfrutando a xente, bailando, había moita gana, a gana de festa, de bailar.
Así que nada, vamos a dar un pasiño a publicidade, vale, porque, a ver, non vamos estar aquí toda a festa, porque hai moita máis, e vales máis despois da publicidade, así que non perdades, agora deixo-vos un momentiño, e volvemos xa a festa do viño. Organiza Concello de Barro. Convídante Clínica Dental Xesús Domínguez, Odontoloxía Xeral, Implantes, Ortodoncia, Periodoncia e Próteses. Un par de dous, artigos de librería e papelería, últimas tendencias en lencería, produtos de menaxe e agasallos. Supermercado Atlántico, calidade e prezo na túa tenda de confianza. Abrimos ao mediodía. Celquisan Global, productos sanitarios de máxima calidade, venta de propiedades e organización de eventos culturais e deportivos. Novo estilo mobiliario, propostas para amueblar o teu fogar cos mellores prezos en descanso. Descubre as novidades do verán. Garural, infraestructuras contra incendios, rutas de sendeirismo e áreas recreativas, restauración patrimonial e traballos en madeira e selvícolas. Tanatorio San Marcos. Todos os desexos son importantes. Nos cumprimos o derradeiro. E Taller Emicar. Deixa a reparación do teu coche nas mellores mans. Mecánica en xeral, chape, pintura e cambio de neumáticos. Que tal, amigos? Pois xa estamos de volta outra vez, a publicidade foi cortiña. Ahora vamos a seguir aquí na grandísima festa aquí que teñen de viño en Barro con, bueno, temos aquí ahora mesmo a cata de viños, entón vamos a mirar un pouquinho a ver como cheiran estos viños, como saben estos viños, e todo eso despois falaremos con eles a ver que nos sabemos expertos, non? Básicamente. Así que nada, deixemos aí unhas imaxes para que vexades como se traballa probando viño desde as 10:30 da mañá, cuidado. Só na tempestade, céu do meu prazer, faz minha vontade, vem que eu quero ver. Aquí estamos en plena cata, unha cousa de locos isto de empezar a mañán xa bebendo viño, pero é así. Temos aquí a este home, como é o teu nome? Miguel. Miguel é un profesional que empeza desde a mañá bebendo viño, non? Hombre, claro, todos los días. ¿De dónde eres? Yo de Galicia, de la parte del sur de Pontevedra. Pero, ¿qué tal la experiencia ahora mismo? Bien, muy bien. Estoy alucinando con los vinos caseros aquí del pueblo. Me está encantando. Sí. Porque son unos cuantos, Alvariño ya... Sí. Y sobre todo, catar las tacitas, me parece todo maravilloso. Este é un profesional xa veterano, non? Bueno, veteranos son estes de aquí. Eu son veterano en contalo, pero en beber non te creas que moito. Entón teño que ir para la. Sí, aqueles son os veteranos de beber están pa ali. E que tal de momento a experiencia? Bueno, experiencia fantástica tanto polos compañeiros de cata e sobre todo por poder probar o viño que fai a xente na súa casa, non? O sea, ao final estamos moi acostumados a probar viños moi refinados. Claro, moito, bueno, con gran traballo detrás, pero si é certo que coñecer o que fai cada unha na súa casa, que seguramente farán con moito mimo tamén, con moitas gañas, pois poder ser os que casi unha responsabilidade incluso maior, non? Sin tantas cousas tecnológicas, digamos, polo medio. Por exemplo, o sea, que che miren o grado a ollo. Só me falta, eu digo que só me falta unha tapa de pulpo. Claro, pero que dis que os cambios de sabores afectan. Sí, non, pero a min acompañan estupendamente. Temos unha muller, porque nesto parece que hai moitos homes, as cousas como son, jefa? É un mundo de homes, pero estamos aí as mulleres introducíndonos pouco a pouco. Xa dixeron que eres a profesional aquí, Non, os profesionales están aquí, a partir de aquí. Deben de estar todos á izquierda, empecé mal, empecé pola dereita, boa, pero bueno, ao final creo que lle deron o veredito. Eu estou de novata aquí nesta cata. Este debe ser un profesional xa de tempo, pois estes dous de acá
Xa os vou facer á vez. Casi, só porque parecen un dúo xa destes, os típicos jurados que hai na televisión, pois estes son de todas as catas, deben de estar eles sempre. Martiño, non? Sí, Martiño, sí. Colléchenos en mal momento para reír. Ah, pero nada. Pola cor dos dentes. É polo tema que tan cobarrantes, entendes? Entón, claro, esperei este momento porque dixen, é que co blanco faltáballe gracia. Despois xa iremos polo dentista. Claro, vamos poñer aquí no medio dos dous. Como é o teu nome? Eu son José. Mira, e vos, canto tempo levades aí de catadores, digamos? Non sei como se diría eso. Pois xa uns aniños, xa eu para 10 anos vai a cousa. É moi contento de estar aquí e de contribuir a que a xente manteña a cultura do viño, de que se cuiden as viñas, de que se cuida a paisaxe, de que se faga este traballo na casa e decir que, vamos, comería en todas as casas estas sin problema ningún. Porque se fan o viño así, non? Como farán o cocido. Pois efectivamente, hai boa man, vese que hai boa man e que hai cariños. Como notache o tema, aparte de, bueno, non sei se ti míralo tamén pola barba, o mellor tamén vas notando canto máis marrante é ou non? Tiña que ter un espello diante, pero dis que tinta algo. Ten que pintar ben ten que facer un bo cuadro, eso é o importante, non? Que cando pases o viño quede aí un cuadro bonito destos que chaman a que invitan a beber. Cal é o motivo que diste? Porque antes vinte probando un que che gustou moito. E cal é o motivo nese momento que diste, vou esperar un pouco porque igual vou non probar dentro dun rato outra vez? No, probei no dentro do rato porque me gustou, basicamente, de deixarse de gaitas, o sea, sí, gardei no para ter ese bo recordo despois, o sea, non era cousa de decir a ver se empeoraba ou tal, non, é porque me gustou, había que recuncar. Pero o tema é que despois de todo isto, habrá que comer algo, non? Porque senón... Sí, pero bueno, vai todo para aquí. Sí, non, todo non, non acumulamos moita cousa dentro. Hombre, o meu está baleiro. Pero para comer xa temos aí o pulpiño, que despois temos as sardiñas que pois tapa moito alcohol, sí. E a carne o caldeiro. Eso aí está, ves, trucos, pero non ir collendo. Temos ao profesional, te no apartado, vale, porque é o que toma a decisión final. Non sei por qué, pero foi así. Como é o teu nome? Yo soy el Chorla. Es mi apodo, pero todo el mundo me llama así. ¿Y de dónde vienes? De un poquito más al sur que mi compañero de allí. Madre mía. ¿Marruecos? Casi. Porque allí qué vinos tenéis así... Es que yo soy ignorante. Pues allí cada vez hay más tipos de vino. Ahora se está haciendo mucho tinto también. Pero típico así, típico. El típico, pues el fino, la manzanilla, vinos de Jerez, suelen ser los más típicos de allí. ¿Haces vino con manzanilla? Sí, bueno, un vino que se llama manzanilla, elaborado con uva palomino de allí de Jerez. Bueno, amigos, pues nada, vamos a deixarnos deliberar ahora un pouco. Seguimos e vamos a ver despois a ver quen gaña os premios. Ao final, en realidad, pues eu creo que solo presentarse que o acepten e que o beban, eu creo que deben de estar vos todos. Eu, por se acaso, non vou probar moitos, porque igual hai control aquí ao lado. Este, digamos que é un viño espumoso. Parece, según me dixeron, é un viño espumoso. É ancestral, é ancestral.
pa aí que pintaza teñen aquí as sardiñas, en barro, Madre mía. Todo isto é porque, claro, non todo é beber, tamén, non? Claro, o tinto vai que acompañalo con algo e dixeron, hoxe, como está o día así medio chisposo, así que cae unha pequena pinga, xa, pois polo menos non vamos facer churrasco, que senón, claro, non sabe igual. Fixeron sardiña, claro que é, pa agua é o mellor que hai. E aquí temos a todo o mundo, a parte popular, pode vir todo o mundo a tomar o seu platiño, que ven co seu cacho de pan tamén, e máis o viño. O sea, que vai a xente comida para a casa, unha maravilla. A festa de viño de barro, que non só hai viño, senón que tamén, dixeron eles, habrá que comer algo. Aí os tendes. Pois aquí estamos con outros xurados aquí que tiñamos da cata, digamos, profesional, non? Ben profesional. Baixo os viños, baixo o amparo da DO Rías Baixas. Son das tanto bodegas de aquí de Barro como das distintas zonas de acollidas a DO Rías Baixas. E que tal o nivel? Un nivel excepcional. É un abanico, un abano tan grande de viños bons que é a gran dificultad que temos a hora de diferencialos. Para nós, dentro dos que participaron, todos merecían un premio, pero o primeiro premio. Pois moi ben, pois para parecer está moi vos, vin que probaches moitos viños, as cousas como son, e véxote de pé aínda, así que, bueno. Sí, no, e seguiremos de pé, é o noso. O viño con moderación e salud sempre. Disfrutémolo como se debe e, sobre todo, cando temos entre mans unha maravilla de viños como os que temos. Tamén é verdad que hai que regalos, agora tamén fixeron unha sardiñada para poder, non, para meter algo no peto. Felicitar a xente de Barro, a toda organización de Barro, o ayuntamiento, a toda organización, porque estamos en un marco maravilloso como este pazo que temos aquí da Crega, e logo, pois que ten moita aceptación, hai unha cantidad de servicios, hai unha cantidad de puestos, tanto de pulpo como de sardiñas, que creo que están regalando aí ahora, e é unha maravilla. Invito a todos aqueles que poidados a acercarvos a Barro. Vale a pena. Que viva a festa do viño de barro, verdad? Que viva a festa do viño de barro. Moita salud, moitos anos. Pois nos marcamos con este home, vamos a tomar un viño con él, que él é o que sabe. Vale, moi ben, encantado, encantado.
Bueno, pois hasta aquí a entrega de premios foi unha cousa, os viños de todas as clases aquí ao viño da terra, a xente está moi animada ahora mesmo aquí. Nós vamos a ver se comemos algo tamén, e probamos un poquinho máis dos viños, e que a mesma despois seguimos porque a festa aquí ainda non parou, Ahora hai que escoitar as bandas de música, e bueno, mil cousas máis, e Milladoiro, cuidado, cuidado. Que suba os pexegueiros a froita verde roubar. Sementarei, loguiño de clarear, en canto no povo medre un meniño, un vello e un cantar. Sementarei, loguiño de clarear, en canto no povo medre un meniño, un vello e un cantar. Un vello que dé consellos, un rostro de fume pan, que conte con os nenos do cuco e do paspallas. Sementarei, loguiño de clarear, en canto no povo medre un meniño, un vello e un cantar. Sementarei, loguiño de clarear, en canto no povo medre un meniño, un vello e un cantar. Un cantar de redención ao centro da música galega. Bueno, amigos, pois xa despois das catas do viño e todo, agora está tocando ahora a banda de música e falta o plato fuerte, que é Milladoiro, non? Unha banda de moitos anos xa, máis que nada porque xa vamos painando canas. Bastantes canas, Que maravilla, non? Estar outra vez de volta nas festas. Nas festas, sí, é curioso porque en Barro tocamos fai por aí 41 anos, era cando estábamos empezando. E non volvemos dende aquela, pero ten mérito que unha banda que empezaba naqueles momentos viñamos a Barro, tocáramos ali aí arriba nun campo de festa que había e agora volvemos outra vez 41 anos 41 ou 42 anos, non sei, bueno, madre mía, xa son anos. Despois do tempo da pandemia e todo isto, o bonito que ahora aparte non te ser raro porque ahora vemos os campos da festa cheos e todo e ahora empezades a tocar outra vez, sentides ao público que parece que non, pero como non lo cortaron de golpe. Foi un golpe en general moi e para todo isto que aparte claro, se vas a unha festa que haxa xente e era o que non se podía, era o que había que evitar que non estivera a xente xunta. Entonces, bueno, foi un período difícil para todo o mundo.
é un pouco volver un pouco á normalidade de antes. Tivemos 3 meses encerrados, que non é unha coña. 3 meses encerrados na casa. As gaitas todas desafinadas. Bueno, eso xa... xa vaya por Dios. Exactamente. O problema tamén da salud e todo isto, ahora poder revivir outra vez. Sí, no, parece que está claro. É que mellor que salir a bailar outra vez con Miñadoiro. Pois E moitos anos máis. Esperemos. A parte va de renovado. Outros tantos non creo, Pero va de renovado. Eso sí, bueno, sí, hai xente nova e, bueno, non hai dúda. Quero dicir que as xeneracións que veñen atrás veñen moi ben e non vai haber dúda. Non hai dúda, Miñadoiro continuará outros 100 anos máis. Vamos a ver, vos retirádevos cando vos retiren o rolling, non? Exactamente. Nos, eles van diante, o sea que, quero dicir que ainda nos levan uns poucos. Non moitos, pero uns poucos. Pois un placer, mandan uns saludiños aos amigos de Festa en Festa e a ver se nos bueno, pois sí, que nos vexamos en máis e que, bueno, que vayamos disfrutando desta normalidade que era a que non habíamos tido que perder, pero... Bueno, amigos, pois nós xa nos vamos ir despedindo por outro ano máis maravilloso, así como foi este ano aquí nas festas do viño de Barro, que foi espectacular, tanto o viño como todo en general, tanto os artistas que viñeron, todo espectacular, moi ben organizado, aparte agora acabando con Miñadoiro, que bonito, así que isto é maravilloso, xa volven as festas, xa sabedes, amigos, se queredes que vayamos ás vosas, solo tendes que chamar ao 986 71 07 41 ou mandades un correo a defestenfesta@canalriasbaixas.com. Xa sabedes, para pasalo ben sempre hai tempo, así que por que non empezar pola seguinte festa? Vémonos na seguinte festa.